o mellor fútbol sala de Galicia nas categorías infantil e alevín verase na Ponte Nova e Trabada o día 10 de febreiro. As dúas localidades acollerán nesa data o campeonato galego das seleccións comarcais de fútbol sala nas categorías infantil masculino e alevín mixto. Agárdase que a xornada deportiva leve as dúas sedes unhas 800 persoas en total é un evento importante para os nosos concellos, para tanto para Ponte Nova como Trabada, porque, bueno, sempre apostamos polo deporte, polo deporte base, polo, polo fútbol sala neste caso, e creemos que, ademais, pues, é un acontecimento importante para os concellos, porque, bueno, damos a, a poñelo no mapa, a, un pouco a nivel turístico, pois pues, tamén dálo a conocer. Os equipos da categoría infantil masculino xogarán no pabillón municipal da Ponte Nova, e os partidos da categoría alevín Misto serán no de Trabada importancia que vai a ter para os nosos concellos, 120 nenos que eh, se disputarán pois, a final deste campeonato galego tanto na Ponte Nova como, como en Trabada e con eles, pois, evidentemente, sempre arrastran as súas familias. Na competición participarán mozos das eleccións de oito comarcas galegas. Loitarán e tratarán de conseguir dito do campeonato, pero non podemos esquecer que tamén van disfrutar dunha fermosa, estou convencido, xornada de convivencia, o cal de alguna forma vai tratar e vai desdar pois eses valores que este deporte que tanto queremos como é o fútbol sala, pois lle temos que inculcar. Os partidos comezarán ás nove da mañá e acabarán ao redor das nove e media da noite.